Se ti queres dar un cambio, agarda o antroido. Podes disfrazarte para transformarte noutro. Podes ser unha bombeira ou un cociñeiro. Podes ser piloto e percorrer o mundo enteiro. No antroido ponte o teu disfraz. Pouco a pouco te transformarás. Podes ser un dragón, podes ser mofeta. Podes ser un león ou unha bolboreta. Podes ser un xigante, podes ser anano. Podes ser un peixe ou podes ser paxaro. Ponte o teu disfraz. Pouco a pouco te transformarás. Podes ser un dragón, podes ser mofeta.